O Concello de Vilagarcía sae o paso para mostrar o seu apoio ás revenidas. Dende Rabella reiteran o seu compromiso co povo de Vilaxoán e as súas tradicións. O goberno local recorda a súa implicación co organización do evento, tanto en medios humanos como materiais, así como economicamente, cunha subvención que nesta edición incrementarase en 4.000 euros. O principal motivo das tensións é a celebración da Sardiñada Popular. As novas exixencias en materia de permisos en cuestións como o recinto, o acceso ou a seguridade obrigaron a organización a plantexar o traslado do xantar ao domingo, un cambio que non gusta en Rabella. O goberno local entende que o elemento central do festival é a sardiñada, pero realizándose coas mesmas características que ata o de agora. Nos vindeiros días, ambas partes volverán a reunirse. Dende o Concello están convencidos de que a continuidade das revenidas en Vilaxoán está garantida. O posible traslado das revenidas foi criticado por Marea da Vila. Dende a formación, culpan o goberno de Varela de ser incapaz de chegar a acordos. Tamén advertiron que Vilaxoán non pode perder un festival referente en toda Galicia.